Benvidos a Pulso Verde. Son Lúa e hoxe imos falar de algo que forma parte da nosa identidade, da nosa paisaxe e do noso futuro, os bosques de Galicia. Porque Galicia non se entende sen árbores. Non é só unha cuestión estética, é cultura, economía, biodiversidade e equilibrio ecolóxico. Mais do 60% do territorio galego é superficie forestal. Iso converte a Galicia nun dos territorios máis arborados de Europa. Pero non todos os bosques son iguais. Temos fragas autóctonas, carballeiras, soutos de castiñeiros, bosques de ribeira e tamén grandes extensións de monocultivos forestais. O problema non é producir madeira. O problema é cando o bosque deixa de ser ecosistema e convértese só nunha plantación. Exacto, o eucalipto e o piñeiro medran rápido, xeran rendemento económico, pero reducen a biodiversidade, empobrecen o solo e aumentan o risco de incendios. Un bosque diverso deféndese só. Un bosque homoxéneo arde máis doado, rexenérase peor e perde vida. Ademais, os bosques galegos cumpren funcións invisibles. Regulan a auga, protexen os solos, capturan CO2 e actúan como barreira natural fronte ao cambio climático. Non son só árbores, son sistemas vivos. E tamén son futuro económico se se xestionan ben. Turismo sostible, produtos forestais non madeireiros, castaña, mel, resina, biomasa e educación ambiental. A clave está na xestión forestal sostible, diversidade de especies, prevención de incendios, recuperación do bosque autóctono e planificación a longo plazo. Porque un incendio non é só lume, é perda de solo, de auga e vida e de oportunidades. Protexer os bosques non é frear o progreso, é cambiar o modelo. Pasar de explotar o territorio a convivir con el. Galicia non necesita máis árbores sen raíces, precisa bosques con identidade. Porque cando coidamos os bosques, coidamos a terra, e cando coidamos a terra, coidamos as persoas. O futuro de Galicia tamén se describe en verde. E ese futuro comeza hoxe.